fondo, capítulo 23 Disimulando Preguntou Alicia a verlos desde a porta É a máquina esta, imos subir un par de mesas Dixen aparentando naturalidade Contratada unha empresa de mudanzas, por Deus As paredes retumban Dixo Alicia Mirei na alucinada Porque para presentarse na miña casa sen convidala Poñerse de malas con Sandra Entre e no meu bisnes Estaba aportando demasiadas opinións Vai ver, a televisión ou desaparece Dixen, sen dar máis opcións O primeiro mirou-me acojonada e mesmo pensei que baixaba as escaleiras pero nuns escasos segundos volvía a estar na porta Non vou marchar Dixo, non teño onde ir espetou E espetou como se eu lle tivese culpa Ainda máis como se eu yo tivese que solucionar. Con vender medio pendente de pérolas podía alugar un hotel bo por varios días e non tiña pinta de saber vivir soa por moito tempo. Se se enfadara con Carlos, xa se amigaría. No meu parecer eran o un para a outra sen dúbida. Pois volve a mirar a tele, dixen. Xa te son de ir. E despois, dixo. Despois que? Preguntei dixo. No meu piso non, pero xa che buscarei algo, dixen ya alterada. Tías desas, verdade, dixo ela. De cales, dixen eu. Des que andades pola coruña bella, dixo ela. Mira, nena, non te poñas moi exquisita, que de paso que suba a mesa tirote a ti, dixen. E desta vez pensou que o dixía en serio. E de veras que non o dixen de malas, É o típico que lle digo a salva ou a calquera en lugar de vai tomar polo cu que me parece menos fino. Pero ela tomou no en serio. Non dixo máis nada e subiu onda a Sandra. Era o que me faltaba, outra persoa polo medio. Alo menos aínda non fixeran presenza ningún do clan de Ramón. Salva pegou un berro desde abaixo. Dixome que aquilo non había cano subise. O motor non botaba fume, por iso pensei que todo ia ben. Por iso É porque lle andaba dando voltas ao de Alicia. Apaguei o motor e baixei. Efectivamente, a mesa non se movera nin un milímetro. Nada de nada. A xente mirábanos como se estivéssemos tolas. Non pensei que houvese tanta xente pola rúa. O caso é que esta circunstancia limitaba as nosas opcións. Non podíamos subir o material aos poucos, que era a única opción que nos quedaba. Chegadas a este punto, Si, sí, é certo, sempre estamos chegando a puntos destes, pero a vida é así e punto. Como ia dicindo, chegadas a este punto, había que aplicar a teoría dos grãos de despois dunha enchenta de chocolate. Se non os podes eliminar, tapaos como poidas, E co que faga falta. Montaríamos vixiancia, disimulada, claro está, A maneira de disimular aqueles dous bultos plantados no medio da rúa foi simular un posto de fillo a recheas. Igual gozoa moi cutre, pero en París hai nosa moreas. Iso sí, como lle chaman crepes, parecen máis finos. De calquera xeito, era o que podíamos facer contando co tempo co que contábamos e cos medios que tiñamos. Baixei a cociña portátil que tiñamos para quentar o café cando pasábamos noites enteras na... Coruña bella, que dicía a pija. Pode ser que o lóxico fora termo, pero é que a salva gustaba o café de pota acabado de facer. E vos moi señorito rapaz, eu facía sándwich de sartén, que saían menos aplastados que os da sándwicheira. Seino, o oh gran... As mesas fixeron demostrador. Colocámolas en L. Movémolas como puidemos, poñéndoas ao borde da beira rúa. Para facer unha U, baixamos unha das mesas plegables, deixando a saída cara ao portal. Aquelas cortinas que tiña guardadas para regalarlle a Sandra cando casase, fixeron de mantel, cubriron de glamour o posto. É tanto, como a que as colleran no hotel Finisterre nunha habitación de superluxo. Queda moi cutre de regalo de bodas, pero era para facer o vestido. Se escarlata puido, nós tamén podíamos. Eran granate con dourados, espectaculares. Baixamos un dos bidóns de auga, fariña, tá de cociñar, que da outra nós non traballabamos, ovos, crema de cacao, queixo de untar e xamón cocido. Era o que había. A xente mirábanos con curiosidade. Coma con noxo. Os comentarios eran de desconfianza, pero en canto a sartén que enciu e as primeiras filloas foron saindo e a brisa e a fame do mediodía fixeromos o seu traballo, aquel posto improvisado convertiuse nun éxito. E o éxito trouxe a Ramón, a Paco, a Alberto, a Andrés, e non trouxe a Carlos porque tiña medo de atoparse con Alicia. E aínda que nin tolo se imaginaría que estaba na miña casa, non apareceu por ali. Ramón mirou con desconfianza o meu novo negocio. Paco mercou unha filloa. Alberto mantiña a distancia, pero tiña un sorriso malicioso. Andrés tiña a cara de desconfianza de Ramón. Que pasa? Cambias de gremio? Dixo Ramón. Terás licencia.